E o último acordo en materia de educación, importante acordo, aprobamos iniciar a exposición pública da Lei de Educación Digital de Galicia, que ten varias novedades, agora daré detalle de algunhas. Por exemplo, prohibirá gravar as clases sin autorización, tanto se son presenciais como clases online, e a difusión dos exames dos alumnos en redes sociais. Hai máis novedades. Xa temos moito camiño andado. Recorden que fomos a primeira comunidade autónoma en prohibir o uso de teléfonos móviles nos centros educativos. Propusemos contratos voluntarios coas familias para limitar o uso da tecnoloxía nos fogares e apostamos, cada vez de xeito máis decidido, polo chamado ensino híbrido que combina recursos digitais con recursos en papel. Decía que hai varias novedades e apuntaba unha das máis chamativas. Decía que, salvo autorización expresa, ningún alumno, familiar ou persoa allea ao centro poderá gravar unha clase e logo difundila a través de WhatsApp, Internet ou calquera tipo de difusión a través das redes. Os profesores tampouco poderán difundir imaxes, audios ou calquera información dos alumnos que obteñan as actividades escolares ou extraescolares, incluindo, por suposto, os exames. Haberá excepcións en casos moi concretos e moi tasados. Por exemplo, un alumno cego pide gravar a clase para poder seguila despois na casa, de un xeito máis accesibles, clases de instrumentos nos conservatorios musicais, pero xa digo que serán casos moi tasados. A prohibición será, a generalidade será prohibir a grabación e difusión. Más novidades. Seremos a primeira comunidade autónoma en regular o uso de inteligencia artificial dentro da educación, como xa anunciamos. Estendemos tamén as contornas digitais á condición de autoridade pública do profesorado, xa ten na aula físicamente, e tamén se estende o eido digital. O uso do móvil para fins pedagóxicos permitirase únicamente a partir de terceiro da ESO, non en calquera curso, como ata agora, e seremos a primeira comunidade autónoma en regular o chamado dereito á desconexión digital do alumnado fora do horario lectivo. E tamén, como decía, esta lei consolida ainda máis ese modelo de ensino híbrido, combinando novas tecnoloxías con soportes de toda a vida, por así decirlo, polo que a Xunta de Galicia está apostando. Ao final, o obxectivo non será, dende logo, non será introducir a tecnoloxía polo feito de introducila, por moitos avances que supoñan, pero tampouco supón non renunciar a ela en absoluta. É utilizar a tecnoloxía que mellore a calidade docente. E se é mellor, dende ese punto de vista, utilizar métodos tradicionais, papel, pois non haberá ningún problema. A nosa intención é que esta lei de educación digital que hoxe se somete a exposición pública sexa remitida ao Parlamento, polo tanto, aprobada como proxecto de lei polo Consello da Xunta de Galicia antes de que remate este ano 2026.